a todos e a todas. Grazas por estar aquí. Hoxe queremos presentar a programación do Concello de Barbadás para este Nadal. Un Nadal que ten que ser moi especial, cheo de ilusión, por ser este un ano un tanto complicado para moitos de nós. Xa temos comprobado nalgúnas actividades que están abertas que a cidadanía está ilusionada con este Nadal e nós queremos contribuir a esa ilusión. Despois os meus compañeiros iránlle comentando pois os diferentes aspectos da programación de Nadal e irános desenrolando. Eu quería destacar sobre todo a luz no Nadal, é moi importante, tuvémoslo claro desde o principio e por eso este ano fixemos un esforzo económico importante para que todo o mundo tuvera luz no Nadal. Luz dende as súas casas, porque vai haber un concurso o mesmo concurso que se iniciou o ano pasado de ventanas, porches, portales e todo ese tipo de instalacións exteriores para que a cidadanía se implique no Nadal e contribúa pois cas súas aportacións artísticas a este Nadal. Despois este ano vanse retomar a colocación ao adorno de árboles navideños na avenida de Celanova. Máis de 70 árboles serán adornados pois para contribuir precisamente a introducir esa alegría e sobre todo tamén para promocionar o comercio local e para darlle alegría aos nosos nenos e nenas. Haberá outra novidade este ano que é a instalación de fío musical para que haxa ambiente navideño, unha novidade importante porque pensamos que a ilusión na cidadanía e nos comercios e na rúa é moi importante. Vanse instalar numerosos arcos nos povos, un total de 20, vanse instalar arcos na Valenzá e vaise intensificar pois a iluminación e os elementos de decoración navideña na rúa, tendo en conta que este ano non podemos instalar elementos de acceso para os nenos e nenas, estes típicos elementos dos renos ou o trono real, porque por o tema de prevención de Covid pois non se poden instalar, pero en todo caso vamos a aumentar a iluminación en moitos lugares, mesmo aquí ao redor da Casa de Cultura, ao principio da Valenzá tamén, vamos a adornar como sempre o gran árbol que está cerca do Mercadona e tamén o árbol que está ao lado do antigo centro médico, un pouco mantendo a tradición que xa viñamos tendo en anos anteriores. Tamén se adornará o polideportivo, a casa consistorial, as oficinas municipais e, queremos animar a todo o mundo a participar no acendido de Nadal, que este ano non pode ter un acto específico de alegría con chocolatada final, pero haberá animación nas rúas e, ademais, producirá o acendido ás 7 da tarde, como ven sendo habitual todos os anos. Entonces ese día convidamos ás persoas que estén na rúa para ver como se encende a árbore, para ver sin producir grandes aglomeracións, evidentemente, mantendo sempre as medidas de seguridade, pero que estén na rúa para disfrutar precisamente desa animación na rúa e dese acendido do Nadal. Moitas gracias. Ahora falará Abel da programación centrada nos aspectos da mocidade e nos... Neste Nadal, para os nosos cativos e a nosa mocidade, tamén imos ter unhas actividades. Imos facer un concurso de TikTok, quixemos aproveitar as novas tecnoloxías, unha rede social que está ao día, para que fagan un concurso no que teñen que facer un vídeo que será de temática navideña, onde poden participar de xeito individual, cas familias, cos amigos. Tamén habrá un circuito de patinaxe no Colexio Filomena Dato durante 3 días, 28, 29 e 30. Será para cativos tanto si saben como si non saben patinar. Habrá división en función da súa experiencia. Faremos outro tipo de actividades deportivas xa máis coñecidas neste concello, como pode ser a Masterclass de Nadal. Trataremos de facela se a meteoroloxía permite o aire libre e se non no polideportivo. Además de que para crear ambiente para os cativos xa tamén comezan as escolas deportivas de todo o concello. Tamén faremos unha xornada de portas abertas o día 26 para que a mocidade coñeza a Casa da Mocidade, nunca mellor dito, para que se lle dé bulo tamén a esta Casa da Mocidade. Faremos ali a entrega de premios dos diferentes concursos que temos neste Nadal, dos que nos comentará Marga agora, a parte do de TikTok, algún máis que temos. Bos días a todos e a todas.
Bueno, xa estamos todos moi concienciados de que este Nadal pois, vai a ser moi diferente, para todos moi diferente aos anos anteriores. Pero dentro do Concello de Barbadás estamos traballando para que esa diferencia sexa a menos posible. Sobre todo por os cativos e cativas do noso Concello que están esperando con ilusión estas datas e están esperando pois, ver aos seus reis magos, a seu Papá Noel, ao seu apalpador. Así que, pois, dentro do Concello habilitamos unha página web para que se poidan escribir a través dos seus pais e nais para ter unha videochamada co Reis Magos e Papá Noel. Debido ás limitacións, sabemos que este ano non poden estar presencialmente no noso Concello, pero se non é unha presencia física, pois vai a posibilitarse unha presencia virtual. A Palpador, pois como é da nosa comunidade e está máis pretiño de nós, pois sí que van a ter posibilidade de acudir a esta Casa de Cultura para estar con ele. Os actos culturais van a ser diferentes, diversos, pensando, pois eso, sempre nos cativos e nas cativas, maioritariamente, en un público familiar. Teremos desde obras de teatro ata pequenos concertos musicais e cine infantil, para que poidan acudir, sempre sendo moi prudentes e contemplando as limitacións que se nos exixen debido a esta pandemia. Concursos, pois xa como outros anos temos o concurso en marcha de concurso de postais onde todos os nenos e nenas poden participar conseguindo os maravillosos premios e ademais tendo a posibilidade de que a postal gañadora sexa a imaxe de felicitación do noso alcalde de Barbadás e sexa tamén a portada do programa que saldrá en Dípticos próximamente, seguramente na semana vindeira. Non podemos olvidarnos tamén das familias necesitadas para traballar con elas e para minimizar esas necesidades que teñen neste momento. Facemos unha campaña de xoguetes, de recollida de xoguetes para que ningún cativo e cativa neste Concello se quede sin ese xoguete que é tan ilusionante nestas datas. E no Banco Solidario pois estáse a traballar de xeito con un gran esforzo para adoptar a todas as familias de todos os produtos básicos e esenciais que precisan. O comercio local, pois tamén estamos traballando no comercio local porque son o motor principal do noso Concello. Así que volvemos a sacar unha segunda edición de bonos de Comercio Revive Barbadás, donde os comercios van a ter a posibilidade de inscribirse nesta campaña. É unha campaña moi sinxela que xa tuvo un gran éxito na primeira edición. E despois todos os empadroados maiores de 18 anos van a ter a posibilidade de, nesta segunda edición, descargar 2 bonos por persona, que son descontos de 10 euros cada bono, e gastalo no comercio local de Barbadás. Toda esta información está a vosa disposición nas páxinas, nas redes sociais do Concello de Barbadás, tanto Instagram como Twitter, como páxina web, como Facebook, pero que vos invito a todos que as visitedes para estar informados e para seguirnos. Moitas gracias.